Tras ano e medio de negociacións, o Executivo de Boiro chegou a un acordo cos traballadores para a modificación da RPT. A nova proposta, que deberá ser ratificada en pleno, implica unha serie de cambios nos organigramas e funcións, así como unha suba salarial coa actualización dos soldos de todos os traballadores municipais. O Concello destinará 1 millón de euros para facer fronte a este incremento. Non solamente é a parte económica, que entendo que é unha das máis importantes, porque 20 anos sin subir o salario é algo moi importante, pero tamén valorando os servicios que dende o Concello lle prestamos aos veciños e ás veciñas de Boiro, e para poder prestar ese servicio, como non, necesitamos dos traballadores e as traballadoras municipais. Como ben digo, é un traballo arduo, se modificaron organigramas, se modificaron certas funcións, actualizándose aos tempos que estamos vivindo, pois en 20 anos ca tecnoloxía xa avanzamos moitísimo, e, como non, a proposta económica que a que máis desexan os traballadores e as traballadoras municipais. O acordo, apoiado por preto do 80% dos traballadores na Asemblea Xeral, chega despois dun longo proceso de negociación entre o Goberno local e o Comité de Empresa, xunto cos departamentos de Secretaría, Intervención e Persoal. Coa aprobación desta nova relación, o Concello cumpre o compromiso adquirido cos traballadores, que xa iniciara a pasada legislatura coa consolidación de máis dun 100 de postos de traballo. Por parte do Concello estamos contentos porque damos pé, que decir, a unha promesa que habíamos dado aos traballadores ao inicio deste goberno na anterior legislatura. Ya habíamos prometido que na primeira legislatura íbamos facer a consolidación dos postos de traballo. Se non recordo mal, foron 100 e pico postos de traballo que se consolidaron, que estaban en precario, e na anterior legislatura pois cumprimos esa promesa que habíamos dado, e aí había unha promesa encima da mesa que era nesta segunda legislatura, se volvíamos a repetir, pois facer esa nova relación postos de traballo. Bueno, dende onte pois está cumplida esa promesa, aínda naturalmente hai que levala agora a pleno, aínda faltan uns trámites previos ao pleno, pero bueno, xa hai aceptación por un 78% dos votos emitidos dos traballadores que están de acordo con esta nova relación de postos de traballo. Dende o Goberno traballarán para axilizar ao máximo estes trámites e informes pendentes para poder levar a pleno canto antes a nova RPT.